Como é tradición, a procesión na honra de San Roque polas inmediacións da capela de Tállara, celebrada onte domingo, congregou a numerosas persoas. Onte foi o arranque a uns festexos de gran sona na comarca, que se prolongarán ao longo de toda esta semana, e que marcan o peche definitivo ás celebracións festivas da temporada estival. Chegamos agora, estamos disfrutando agora, sí, un pouquinho, sí, como a todos os anos. Eu son de todos os santiños, son 6 dos 6. Dos 6. O sea que usted non falla ningún día esta semana. Bueno, ahora que estou jubilada, pois terei que acercarme aquí todos os que poida. Home, ahora hai tempo, ahora é cando toca pasear. Así é, hai que pasear todo o que se poida. Home, eu sempre sou moi bailarín, gustame bailar. Pero se a señora ten que facer de comer para os invitados, xa non teña señora. Son devotos de San Roquiño. Pois sí, É que sí. somos da parroquia. Ai, son daqui da parroquia. E máis mañán é o noso santo. O meu. O del. Vou felicitar hoxe. O meu é jueves. O sea, nesta semana temos festa e celebración de Dous Santos. De moitos, de 6 santos. Son 6 días de festa que hai que ter corpo para aguantar. A música onte domingo correu a cargo do grupo Tania Beiras e da orquestra Unión y Fuerza. As festas prolongaránse durante toda a semana, ata o venres, destacando as verbenas da noite, coas actuacións das orquestras da talla dos Satélites, Capitol ou Máster, entre outras.